230.000 euros servirán para humanizar la calle Florentino López Cuevillas, peatonalizándola y permitiendo solo el acceso de vehículos a los garajes y a la zona de carga y descarga. El proyecto introduce elementos innovadores como las baldosas o la iluminación. Un espacio que está diseñado pues con elementos urbanos, tanto no que é mobiliario, alumeado e a propia configuración, a propia estructura, do arbolado, etc., pois, para que haxa unha integración entre o propio mobiliario e a propia estructura da rúa. E isto sí que é unha novedade. Vanse, pois, por exemplo, hai unha cuestión que tamén se vai facer en Pannova, que as propias beirarrúas vanse elevar en determinados sitios, provocando, facendo espacios para, por exemplo, sentarse as personas nunhas prácticas urbanísticas, eu creo que innovadoras dentro da cidade. Introducimos un sistema LED que prácticamente non existe hoxe na cidade, non hai na cidade, son uns báculos aproximadamente 3-4 metros, me parece que de altura, con esta luz, que é unha luz que non suprime a luz que ten hoxe a rúa, é dicir, que a iluminación da rúa complementa a esta outra, ou esta complementa a anterior, pero esta tamén vai permitir centrar pola noite pois, que, o disfrute de a propia intervención, non?